parecía adecuado tamén pechar esta conferencia política con unha intervención, unha mesa de debate, e seguramente hai bastante coincidencia con os que estamos na mesa, sobre cales deben de ser as perspectivas da construcción da esquerda nacional. Como di Manolo Barreiro, que andará por aí, a esquerda de aquí, non? Eu sosteño que estamos nun proceso de ruptura democrática. Segunda cuestión, se estamos diante de un proceso de ruptura democrática e se así o compartimos, ata onde estamos dispostas a chegar? No proceso constituinte falamos de crisis sistémica, falamos de espacio de ruptura, pero poucas veces explicitamos como imos encher de contido ese espacio de ruptura e onde queremos levar a xente ese espacio de ruptura, non? É evidente que están a gobernarnos non solamente unhas oligarquías financieras que son o 1% de todos e todas nós, senón que ademais estamos sendo gobernados por poderes absolutamente antidemocráticos. Ese acordo, non, que se produce despois, como dicía, da Segunda Guerra Mundial, no que había un contrato social, é dicir, paz social do movimento obreiro a cambio de certa redistribución salarial, certas, entre aspas, boas condicións laborais, está rachado de facto. Entón, porque se existen as alternativas, a xente percibe que non hai alternativa na esquerda, non? Iso é unha gran contradicción e en algún momento habrá que resolverla, non? Temos que ver os responsables a nivel do conxunto do Estado falando de que esos movimentos rupturistas e soberanistas, cando eles xa dilapidaron a soberanía do conxunto do Estado nuns anos dunha maneira escandalosa, non? E ese é o contexto no que nos atopamos. Temos unhas rendas salariais que case todas prácticamente elas pois non paupernas, pero moitísima xente que non chega ao salario mínimo interprofesional. Este é o marco no que nos movemos, por tanto, a barbarie, non? E, por tanto, estamos no modelo da guerra de clases, sin lugar a dúbidas, pero da guerra de explotación do planeta, no que Galicia xoga un rol fundamental, non solamente polo modelo productivo no que nos queren inserir, senón por razóns obvias que están dispostos tamén a consumir o noso territorio. A esquerda ten que ser útil para a ciudadanía. Hoxe a xente ten problemas brutais de fame, de non poder comer, de non poder ir a folga, porque que non chega a final de mes. 4 cousas sobre a que, non? Primeiro que, e a mí me gusta dicir que non foi unha casualidade, foi fruto tamén dun traballo de moita xente de distintos lugares, a xente do Soto, do Independentismo Galego, a xente da Rolda de Rebeldía, do Encontro de Mandiño, a xente das convergencias da esquerda, da refundación da esquerda, da Esquerda Unida, a nosa iniciativa que compartimos con outra xente do Ben Común. Foi xente foi desde distintos sitios iba plantexando o mismo, non? É dicir, é necesario converser, é necesario reconstruir a esquerda nacional sobre outros parámetros, non? E que Hague resolve unha dicotomía que existía na esquerda durante décadas, de non ser capaz de construir unha esquerda nacional en función dunha división histórica entre a esquerda nacionalista e a esquerda estatalista, non? A esquerda federalista e a esquerda soberanista, como queirades chamalo. Indico voltar a orixe, aos barrios, aos nosos centros primarios de relación. En segundo lugar, dende logo, tender a man con todos os colectivos sociais que teñamos hoxe. Pero corremos un absoluto risco se únicamente nos estamos autorreferenciando, pero tamén corremos un risco se creemos que a solución está únicamente nas estructuras partidarias, non? Pero temos unha eiva que é o momento sindical. En fin, que decía nun acto en Madrid Óscar Lafontaine que o problema que tiñamos é que neste proceso de destituinte ou constituinte ou neste proceso de ruptura do bloque hexemónico, os sindicatos de clase non estaban como nós, formaban parte do sistema. Bueno, eu o deixo aí, non quero decir nada, son necesarios e temos que traelos a este debate. É dicir, este debate de hoxe temos que dalo cos sindicatos de clase, con todos e con todas as compañeras e compañeros dos sindicatos de clase. Eu sei que é dificilísimo, pero creo que vale a pena que nos esforcemos porque realmente, se os sindicatos de clase coa artillería, non, coa infantería que teñen, se apoñen a traballar, eu creo que as cousas estarían moito máis doadas para todos e para todas nós. Temos que a obriga, non? E a responsabilidade, dende logo, de primeiro, transmitir esperanza a nosa xente, decirle que claro que podemos gañar a batalla e, sobre todo, Galicia ten que ter un papel central nese futuro das eleccións europeas. O proceso ten que ser un proceso máis de fondo,
ten que ser de loita social, ten que ser de loita a través dos movimentos e ten que ser un proceso que non únicamente este cindido aos procesos electorais. Entón, sabedes que lo que se trata de falar bueno, unha vez que escoitamos pola mañán como se está construindo as convergencias sociais desde abaixo, tamén a experiencia do Partido Verde Europeo que nos contou Mari, pola tarde pues, estuvimos vendo esos 8 paneles, esas 8 intervencións das novas asendas, pues, nos parecía adecuado tamén pechar esta conferencia política con unha intervención, unha mesa de debate, e que seguramente hai bastante coincidencia con os que estamos na mesa, sobre cales deben de ser as perspectivas da construcción da esquerda nacional. Bueno, non le chamamos así esquerda nacional, seguramente cada un que busca o adxetivo que máis, como di Manolo Barreiro que andará por aí, a esquerda de aquí, non? Pois a esquerda de aquí. E non vos vou presentar aos compañeros de mesa porque os coñecedes. Vamos a empezar a miña esquerda de todo. No. Bueno, pues vamos a empezar por Yolanda, logo Martiño no medio e eu remato, non? Pues xa que somos os anfitriones, pois... E despois, se temos intervencións de 20 minutos, creo que, ou entre 15 e 20 minutos despois, ainda habrá tempo para 3 cuartos de hora de debate. Eu sinto, Yolanda. A ver si eu tenho un problema de garganta, a ver si podo falar alto e que me escoitedes. En primeiro lugar, agradecerle a Espacio Ecosocialista este convite, que creo que non é menor, e mesmo creo que este tipo de actos que estamos a espallar polo conxunto do país deberían de multiplicarse, non? Porque non solamente temos que volver a facer política dende abaixo e para as de abaixo, senón que temos que facer como unha grande rede de pedagogía na que, lamentablemente, hai tempo que a política chamada nominalmente de esquerda botounos deste espazo que era o espazo do ben común, por tanto, o espazo do público. Por tanto, un placer estar hoxe aquí. Sí que é certo que é un implacer, non sei se existe ese termo, porque veño dunha semana longa e veño dun debate pola mañán, entón, sin descansar, igual que Martiño, compartimos aquí ese cansanzo, pero a pesar de eso, tentarei esforzarme. E en terceiro lugar, sí que escoitei a parte final da intervención de Lidia Senra, lamento non poder ter participado nas vosas interesantísimas palestras, pero sí que na parte final que ela falaba e que tamén os compañeros planteabades aquí, nos emplazabades a esta pregunta xa clásica, o que facer, Eu non son Rosa Luxemburgo, nin son Lenin. Si soubese ou tivera claro cal é o camiño para solventar a situación de excepcionalidade na que estamos a vivir, sin lugar a dúbidas, a tería escrito e sin lugar a dúbidas a poñería en riba da mesa. Solamente vou a facer humildes e pequenas aportacións ao debate da esquerda nacional do noso país, que é o que nos compete. Bueno, a análise coa que quero comenzar, esta pequena dialéctica na que nos deberíamos de introducir, é se compartimos a diagnose, é dicir, se estamos diante dun proceso de restauración ou estamos diante dun proceso de ruptura democrática, de ruptura con todos os calificativos que queramos poñerle despois do sustantivo. Eu sosteño que estamos nun proceso de ruptura democrática. Segunda cuestión, se estamos diante dun proceso de ruptura democrática e se así o compartimos, ata onde estamos dispostas a chegar? Falo claro, vamos a ir a por todas ou realmente temos medo a ir a por todas? É dicir, queremos organizar a rebeldía, isto que poñemos nos papéis, e estamos dispostas a facelo con o que lo conleva, ou realmente queremos introducir matices. Isto é moi importante, porque se nos colocamos no primeiro dos escenarios, seguramente que a miña intervención sería moi distinta, e probablemente sería tan distinta como que eu diría: pois Esquerda Unida está, segundo nos reflicten todas as enquisas, nun momento dulce, por decirlo así, e non precisa pouco máis que seguir encantando a súa base sociolóxica, e punto, e nada máis.
Pero como creo que isto non é suficiente, porque sí que sosteño que estamos diante dun proceso de ruptura con as institucións e con os pactos sociais convidos tanto despois da Segunda Guerra Mundial como na chamada transición española, como estou certa de que isto é así, creo que é o momento, dende logo, da audacia, é o momento de apostar pola grande e é o momento realmente de tecer outro tipo de propostas que agora vou intentar esbozar. Sinalo isto porque creo que é clarísimo que estamos diante desto que Robert Fisk, un magnífico artigo, chama a transición da socialdemocracia á oligarquía financiera, es decir, estamos gobernados, el dino nese artigo, que os dictadores de Occidente destes tempos é a grande banca. Creo que eso, hoxe por mañán viñamos dun debate destas características, non é nin preciso cuestionar, é evidente que están a gobernarnos non solamente unhas oligarquías financieras que son o 1% de todos e todas nós, senón que ademais estamos sendo gobernados por poderes absolutamente antidemocráticos, é dicir, máis que nunca, dende a Organización Mundial do Comercio. Lembrademos, cando falábamos da Organización Mundial do Comercio hai moitísimos anos, e mesmo a esquerda quedou encantada, digo encantada con ironía, cos discursos ou coas soflamas que se traducían dende a Organización Mundial do Comercio, pero é certo que organismos tan antidemocráticos como a Organización Mundial do Comercio, aquel acordo multilateral de inversións, se lembrades, pero tamén o Fondo Monetario Internacional e o Banco Central Europeo son os que foron planificados xa hai máis de 20 anos cal é a resultante do modelo social no que nos queren convertir e particularmente desa distribución de papéis que Galicia ten que xogar nese compendio que se chama Europa. Galicia como un dos países do sur de Europa, sin lugar a dúbidas, non? E tamén, sin lugar a dúbidas, nese momento de construcción está claro que o Estado español vai a xogar un papel absolutamente demoledor de non producir produtos ou sermos especializados en relacións laborais con valor engadidos, no que somos, efectivamente, vamos a ser a parte da man de obra barata, seguramente que do mundo, pero particularmente do que vimos a chamar Europa. Por tanto, por unha banda, este é o marco no que nos insertamos, pero en segundo lugar, ese acordo que se produce despois, como dicía, da Segunda Guerra Mundial, no que había un contrato social, é dicir, un paz social do movimento obreiro a cambio de certa redistribución salarial, certas, entre aspas, boas condicións laborais, está rachado de facto, e de facto non é menor o modelo que están instaurando, que lle chaman eufemísticamente de evaluación interna. Poderíamos falar, como fala Boaventura de Sousa Santos, realmente de converternos en servas, que é o modelo que nos teñen diseñado. Pensade, fixadevos as cifras que temos no noso país, que non vos vou agotar con elas, pero vos quedaríades agraviados máis aló das propias cifras de pobreza, que son terribles para facernos chorar, máis aló de todo eso, as persoas, temos 200.000 persoas en Galicia que non teñen cobertura de desemprego, que están en desemprego, pero temos 91.000 persoas que teñen a todos os seus membros da familia en desemprego, pero que temos unhas rendas salariais que casi todas prácticamente elas pois non paupernas, pero moitísima xente que non chega ao salario mínimo interprofesional. Este é o marco no que nos movemos, por tanto, a barbarie, non? Pacto fordista ou do fordismo, xa nos gustaría vivir no fordismo, digo irónicamente, dende logo está rachado, pero tamén está rachado o pacto da transición española en todos os sentidos, é dicir, no que ten que ver co económico, o que ten que ver no social e o que ten que ver co título octavo da Constitución española. Falo claro o que algúns autores chamanlle o proceso destituinte, constituinte horizontal, é dicir, que papel, que rol xogan os povos que configuran o Estado español, pois neste mal chamada España ou mal chamado Estado español, segundo a tese na que nos movamos. Por tanto, estamos diante dese proceso de construcción que trae causa fundamental
nesa noite terrible da mudanza entre os dous partidos do réxime do artigo 135 da Constitución Española, pero que de facto, por un montón de normas que se están aprobando nestes tempos, dende que goberna o Partido Popular en Madrid, efectivamente se está deconstruindo o modelo que nos teníamos configurado no propio pacto constitucional. Esa etapa está finiquitada. Estamos vivindo na barbarie e están dispostos, e o teñen teorizado e o teñen escrito, non vou a cansar con aquí distintos autores e distintas autoras, teñen claro que van a por todas e que nos queren empobrecer e que nunca máis volveremos aos tempos. Eles mesmos falan, non haberá nin nos mellores dos sonhos de poder voltar, nin siquiera a un capitalismo de rostro humano como eles tenían planificado, nin siquiera a teses como podía ser a de Keynes noutras etapas. Teñen claro que ese modelo rachou e, por tanto, estamos no modelo da guerra de clases, sin lugar a dúbidas, pero da guerra de explotación do planeta, no que Galicia xoga un rol fundamental, non solamente polo modelo productivo no que nos queren inserir, senón por razóns obvias, están dispostos tamén a consumir o noso territorio. Ollo o dato, está en cernes aí a lei do solo, levamos 2 leis do solo da era quinquenal de Mr. Feijóo, terribles, de liberalización absoluta do noso solo, e servir esas reformas para legalizar barbaridades non solamente especulativas no inmobiliario, senón tamén para legalizar, por exemplo, polígonos industriais en solo rústico de especial protección, por un exemplo, ou mesmo espacios de profundo valor patrimonial. Por tanto, está claro que van a por todos. E outra terceira reforma que o ilustre señor Hernández puxo en riba da mesa na lei de acompañamentos dos orzamentos da Xunta de Galicia, que foi tamén demoledora. Por tanto, ollo o dato que amenazan con unha nova lei do solo, na que non sei se vai acadar os niveis da lei Aznar do ano 98, pero probablemente o modelo que vayan a por en riba da mesa respecto do noso país seña que todo, como se dixo daquelas, todo o solo no noso país é urbanizable e mesmo non queda máis servicio que facer por parte dos galegos e galegas que poñer a disposición dos señoritos ou señoritas, entre aspas, que veñan a disfrutalo. Por tanto, en fin, as cuestións están bastante difíciles. Que é o que temos que facer diante desto que se califica de situación de excepción? Eu sou unha muller que veño do dereito e cando falamos ás veces repetimos tantas cousas que non sei se a xente é consciente do que estamos a falar. Cando falamos de que estamos nunha situación de excepción, eso filosóficamente o que impón e políticamente o que supón, dino moi ben Sisek, pero sin ser Sisek, o que estamos dicindo é que hai unha suspensión de dereitos. Hai un impasse, suspéndense os dereitos que teníamos configurados e aceptamos que señan outras institucións antidemocráticas que as que nos gobernen. Isto é un golpe de Estado, sin tanques, pero un golpe de Estado. Toda a vida foi así, e mesmo as que provimos do dereito sabemos que é así. Este é o marco no que estamos, no que Galicia, insisto, xoga un rol determinante. Que ten que facer a esquerda plural e nacional e coral galega? Bueno, eu non teño atrevimento para receitar a ninguén. O que sí que creo, e hoxe pola mañá o veíamos nun magnífico acto que desenvolvimos na Facultade de Económicas, no que non cabía a xente e no que realmente eu quedei abraiada de que o que a xente pedía por enriba de todo, ali había todo tipo de sectores sociais representados, académicos, traballadores, traballadoras, ecologistas, feministas, xente. O que nos pedían eran 3 cousas: unidade, unidade e unidade. Facede o que queirades, pero temos que gañar a batalla. Ben, eu que tese venho a sinalar aquí, pois o mesmo que dixen antes, que dixen pola mañá. Boaventura de Sousa Santos, e me repito pola mañá, ten un texto tamén interesante no que fala das diverxencias entre as frontes populares dos anos 30, dos anos da crise, e as situacións que estamos vivindo na actualidade. E el di, aínda que é certo que non podemos introducir unha comparanza semellante entre esas dúas etapas históricas, sería un erro, nunca hai dous momentos históricos iguais, aínda que eso non é así, o que é certo é que hai unhas semellanzas
que de logo son extraordinarias e, por tanto, a única saída é configurármonos en frontes de todo tipo, chamémoslle como lle chamemos a ese tipo de acción. Por unha banda, frontes que teñen que ver coa xente do común, a xente nos ten que entender. Por iso, hoxe é moi importante o que estamos facendo aquí. Eu postulo que fagamos este tipo de actos por todo o país e mesmo postulo que, como a esquerda da clandestinidade deste país, Manolo está aquí diante, seguro que ten moita máis experiencia que a min, pero hai outras xentes por aí que ben coñezo, voltar aos barrios e voltar ao rural do noso país. É dicir, temos que empezar a explicarlle á xente que é o que está pasando. En segundo lugar, eu creo que a esquerda plural, coral, diversa e floral do noso país, está aquí o meu compañero do metal, eu son de Ferrol e do metal, deixarme que está aquí Manelo, teño aí enfilado, que tamén ten experiencias, creo que podemos aportar ese graniño de area tamén, non? Bueno, pois, voltar, disculpado o termo, non o estou empregando filosóficamente, non me estou achegando ao utilitarismo, pero sí que a esquerda ten que ser útil para a ciudadanía. Nos tempos da clandestinidade, nos tempos do franquismo, a xente se achegaba ás esquerdas plurais por moitas razóns, pero por unha moi importante e porque sabía como resolver os problemas que tiña a xente. Eu creo que hoxe a xente ten problemas brutais de fame, de non poder comer, de non poder ir a folga, porque que non chega a final de mes da realidade das cousas, non pagar hipoteca, de que esta suba da electricidade, estaba Doldán ali para matarme, a falar da burbulla enerxética e eléctrica, pero destas cousas que son reais e, por tanto, eu non sei se a rede de solidaridade popular ou o que seña, como lle chamemos, que, por certo, fixose na Unión Soviética co socorro vermello, non? No que decíamos que a nosa clase ten dereito a unha caixa de resistencia, pois voltar a realmente facernos solidarios entre todos e todas nós. Por tanto, reivindico voltar a orixe, aos barrios, aos nosos centros primarios de relación. En segundo lugar, dende logo, tender a man con todos os colectivos sociais que teñamos. Hoxe había 20 tantas organizacións no noso acto. Interviron non sei cantas, unha pila delas. Bueno, eu creo que é imprescindible que xa nos poñamos con todas as diferencias, con todos os matices, con todas as cores que teñamos en riba da mesa a traballar con estes colectivos que están de perto con sectores importantes do noso país. Son imprescindibles. E, por suposto, eu sei que aí son bastante máis estética e me ides a permitir que cite a Óscar Lafontaine, non vou a dicilo eu, porque seguro que cando saia daqui me van a cortar a cabeza, pero temos unha eiva que é o movimento sindical. Eu, en fin, quero dicir isto, citar a Óscar Lafontaine para que non se me diga que eu transmito, sirvo de voz, dicía nun acto en Madrid Óscar Lafontaine que o problema que tiñamos é que neste proceso de destituinte ou constituinte ou neste proceso de ruptura do bloque hexemónico, os sindicatos de clase non estaban con nós, formaban parte do sistema. Bueno, eu o deixo aí, non quero decir nada, son necesarios e temos que traelos a este debate. É dicir, este debate de hoxe temos que dalo cos sindicatos de clase, con todos e con todas as compañeras e compañeros dos sindicatos de clase. Eu sei que é dificilísimo, pero creo que vale a pena que nos esforcemos porque realmente, se os sindicatos de clase coa artillería, non, coa infantería que teñen, se apoñen a traballar, eu creo que as cousas estarían moito máis doadas para todos e para todas nós. E finalmente, eu xa o digo, son forofa da ANE, forofa brutal, non sei se anda por aí Manolo Barreiro, reclámome, son militante do Partido Comunista, son militante de Esquerda Unida, non son militante de ningún sindicato e estou adscrita a 1,5 millón de cousas, das que o fago con gratitude e con moita paixón, pero tamén son militante activa da ABE. E cando falo de isto, falo de que foi unha ferramenta maravillosa da que hai un ano que naceu, que creo que por enriba do cariño e da inteligencia que puxemos nela, realmente a ciudadanía galega foi moito máis lista e máis audaz que todos e que todas nós e superounos completamente, non soamente confiando nos votos que emitiron, que foron moi importantes, senón
nesta solidificación que temos. Mañán vai a sair unha enquisa na Voz de Galicia. Bueno, a verdade é que estamos un pouco acongojadas, non sei, porque realmente, se o que din esas enquisas é certo, a responsabilidade que temos é para unha cousa brutal. É dicir, nos colocaríamos na segunda forza política deste país, pero con uns resultados tremendísimos. É dicir, que a ciudadanía do noso país está entendendo que este é o camiño que temos que seguir. Por tanto, dende logo, sería de unha irresponsabilidade brutal que nun momento de ruptura social, de guerra, de loita sin ambaxes, é dicir, o capital o di claramente. O señor Botín, máis aló de esas cousas frívolas que vi ás veces, está transmitindo claramente na situación na que nos atopamos, porque son os que mandan. Botín era moi amigo de Zapatero na Moncloa cando gobernaba Zapatero, e agora é moi amigo de Rajoy, sigue visitando a tomar o té ou o café, non sei que toman, na Moncloa, que non é unha cousa menor. Por tanto, o que dicía Manolo Barreiro no libro justamente de Xoán, falaba de reclamarse, de defender aos yugoslavos, non era nin croata, nin serbio, bueno, eu creo que é unha formulación do noso Manolo Barreiro que a súa brillante, dende logo, non ten nada que ver con esta pequena exposición, pero dende logo eu creo que ese é o camino que temos que seguir, con todas as dificultades, e dou un paso máis. Há que ser moito máis que o que fixemos esta semana no Parlamento Galego. Somos bastante incoherentes, porque somos as mulleres e os homes da ruptura, de combatir esa mordaza parlamentar. Teorizamos, e con razón, que unha das partes que está pobre no sistema é o sistema político representativo como tal, que se ten configurado no modelo da transición española, pero somos incoherentes, porque estamos pechados ali, nese cuartelillo que temos no Pazo do Gordo, sin salir dali. Por tanto, eu sí que defendo que a AGE ten que empezar a baixar tamén, pluralmente, os Martín Noriega, que enseña, os que estades aquí, as que estades ali, da igual o que seña, tamén a facer política na rúa. E iso non quere decir que debilitemos nin a Nova, nin a Espazo, nin a Esquerda Unida, nin a ECO. Non quere decir nada disso, pero xa culmino con isto. Eu sou moi polémica na miña organización política, non me cortan a cabeza, non sei por que motivo nin razón, pero en todo caso teño que dicirlo. Eu milito en Esquerda Unida, como dixen, no Partido Comunista, pero milito en Esquerda Unida porque é un instrumento para. Non milito en Esquerda Unida como un fin en si mesmo. Se eu vira, por eso dixen ao principio a afirmación que fixen, se eu vira que Esquerda Unida é un fin en si mesmo, o que faría sería traballar para a Esquerda Unida, salvadas as distancias, non? Pois tipo o que unha organización política deste país importante fai, e mesmo ten un claro representante, verdade, Manuel, da comarca da nosa, vive en Canido, ali un coronel importante, vive ali en Canido na súa casiña, pois entón faría da miña praxe política a acción para o partidiño ou a organización da que milito. Creo que isto é un erro catastrófico. Os axentes da esquerda plural, é o que veño do movimento comunista, é dicir, nos reclamamos justamente para traballar e para transformar nos espacios nos que estamos. E agora, insisto, que culmino, dende logo, a situación é de emerxencia, é de ruptura, e temos nos que xa neste proceso destituinte non frivolizar co proceso constituinte, pero sí que o gallar fóramos quen de poñer en marcha ese proceso constituinte, que ten que rachar, como dixen, verticalmente, é dicir, rachar con o sistema xerárquico en termos económicos, claramente, pero ten que rachar tamén con as vellas e as novas políticas no horizontal, que ten que rachar co modelo de Estado no que estamos inmersos. Aquí sí que Galicia ten que claramente, e o digo con absoluto rigor, ser un suxeito político non pasivo, senón activo, e neste proceso destituinte no que estamos tamén decidir cal quere ser a súa relación co resto do Estado. Claramente, porque é meridiano que o título octavo da Constitución Española non se aplica, pero non se aplica solamente con o designo que eles fan, por exemplo, na chamada Lei de Racionalización e Modernización da Administración Local, é dicir, simplemente porque atacan directamente ese modelo. Por tanto, creo que son tres elementos fundamentais, e creo que tamén a esquerda ten que ser revolucionaria e defender a alegría. Eu, que son militante feminista, creo que tamén temos que aprender a querernos, e temos que aprender a que as diferencias non solamente non nos debilitan, sino que nos engrandecen.
E temos que aprender, como digo eu, que veño dunha organización convulsa, é dicir, asistir a unha asamblea de Esquerda Unida, eu creo que a xente había que pagar por ir, eu digo con rigor, porque vimos de todo tipo de familias, bueno, aquilo é unha cousa tremenda. Bueno, pois eu creo que hai que naturalizar as diferencias e entender que estamos noutra etapa política e que é natural que tenemos matices. Entre todas e todas nos aquí nesta mesa vai haber un montón de matices, pero entre, repito, se aquí fora toda a xente de Esquerda Unida, habería un sinfín de matices e iso nos fai maravilloso. Por tanto, aprendamos tamén a discutir e aprendamos a colocar no centro da acción política o importante. Se o facemos, estou segura que vamos a gañar a batalla. E termino de verdade. Temos unhas eleccións aí, non? Vimos de falar isto pola mañá, en maio. Unhas eleccións importantísimas. A Europa caníbal, entre outras, non? O pesadelo no que se convertiu Europa para o noso país e para os traballadores e traballadoras do noso país, non? Bueno, pois eu creo que tamén temos que a obriga, non? E a responsabilidade, dende logo, de primeiro, transmitir esperanza a nosa xente, decirle que claro que podemos gañar a batalla e, sobre todo, Galicia ten que ter un papel central nese futuro das eleccións europeas. Un futuro que, insisto, ven da man dos povos do sur de Europa e no que máis aló das discusións, como veíamos hoxe pola mañá, é dicir, si sair do euro, non sair do euro, ou que seña que son reflexións de moitísimo calado e importantísimas, en todo caso, o que é evidente é que o motor xa o temos que ter en marcha para ter claro que frente a eses sinvergüenzas que nos están condenando á fame, si queremos todas e todos, podemos gañarles a batalla. Disculpade, estou un pouco cansa, pero isto é unha reflexión que vexo. Bueno, moi boa tarde a todos e todas. De nada agradecer o convite ao Espazo Socialista a esta xornada de reflexión. Son habitual das xornadas do Espazo Socialista. Saben que veño sempre de moi boa gaña, de feito estou recuncando porque xa estive nas primeiras, non? Que foron na Universidade de Compostela, porque ademais eu entendo que estes son os sitios onde podemos, dende a diferencia, buscar puntos en común, investir en mestizaje e atopar espazos comuns onde poder debatir dende a lealtade, dende a diversidade e sacar conclusións que ao final non son conclusións seguidistas, sino que son conclusións que, bueno, teñen vocación de utilidade, non? Por lo tanto, para min é un placer estar aquí, agradezo o convite. Hoxe a mesa, en principio, é unha mesa no cal se falaba, e eu creo que o título que dá para todo, non? Construindo a Esquerda Nacional, creo que será o título, non? Aquí os fan decía, bueno, non se chamamos así, a Esquerda Nacional, Manolo Barrero di Esquerda de aquí. A min eso lembrábame unha anécdota que conta sempre Carlos Blanco, que estivo durante moitos anos casados, tivo un fillo maravilloso que se chama Lois, logo separouse, e a súa muller volveu a refacer a súa vida, e tivo unha nena. Carlos Blanco levábase moi ben ca súa muller, pero Carlos Blanco non sabía como chamarlle esa nena que quería moito, e dice, non sei como chamarlle, porque non teño un vencello, entón decidiu chamarlle a miña aquela, non? Claro, non creo que a Esquerda Galega, o soberanismo, a Esquerda Nacional, podíamos chamar a miña aquela, que moitas veces é unha coña que utilizo tamén para a terminoloxía Galicia, chamalle X, e podíamos utilizarlo de maneira transversal para colocalo e falar, referenciar a Esquerda Nacional e as cuestións conceptuais, moitas veces que son de matices e separan máis do que unen, pois chamarlle a miña aquela. Dito esta entrada, que pretendía únicamente introducir unha anécdota, eu discrepo con Yolanda na cuestión de que vai haber aquí moitos matices. Eu creo que hai moitas máis coincidencias que matices. Escoitando a ela, daríame por decir, bueno, pues fago miña intervención de Yolanda Della e afórrome unha intervención que intentará ser breve e sintética, e que últimamente sempre digo iso e acabo coa prédica dominical, sobre todo porque eu non veño dun acto na universidade que te retroalimenta, senón que veño dunha permanente da Nova de estar 5 horas de baixo. Entón, claro, ver unha permanente da Nova, sentaste aquí e estou igual de cansado, pero seguramente menos retroalimentado.
Entón, non vou facer iso, vou intentar aportar unha óptica propia, o que decía Joana, que eu creo que hai moitos puntos en común, intentando non repetirme, non? Eu creo que o contexto todos somos conscientes, podémoslo verbalizar, podémoslo argumentar en maior ou menor medida, pero todos somos conscientes da situación de emerxencia social que estamos a vivir e do momento que estamos a vivir, non? Un proceso de crise sistémica que afecta especialmente na nosa área xeográfica, pois ao sur de Europa, que a maiores coincide no conxunto do Estado con un proceso constituinte e no cal pois, non estamos exentos de correr moitos riscos, entre eles de ir a posicións incluso menos cálidas das cales nos atopamos en estes momentos, que pode resultar difícil de imaginar, pero que está aí, non? Estou falando pois dun vieiro de recentralización, de tecnócratas, de acentuación de a presencia e os poderes de determinadas institucións ou non institucións ou organismos que non pasan polas urnas e que están marcando as directrices, e incluso unha perda maior do que podemos entender moitas veces pola soberanía, que é un tema manido autorreferenciado que vale para a cuestión identitaria, pero que ao fin e ao cabo tamén se pode resumir na capacidade que podemos ter individual e colectivamente para tomar decisión, para ser respetuosos incluso ca vontade democrática das comunidades onde estamos operando e para poder marcar política. Soberanía que está baixo mínimo, soberanía que no conxunto do Estado español dilapidouse pola vía da barra libre e que logo aumentase moitas veces como unha cuestión de afrenta cando se está falando de reivindicacións identitarias como pode ser a catalana, e temos que ver os responsables a nivel do conxunto do Estado falando de que esos movimentos rupturistas e soberanistas cando eles xa dilapidaron a soberanía do conxunto do Estado nuns anos dunha maneira escandalosa, non? E ese é o contexto no que nos atopamos, non? E en ese contexto hai un termo que moitas veces estamos a falar, o que estamos a comentar, que é o que chamamos espazo de ruptura, que decía Yolanda. Espazo de ruptura por vocación, seguramente moitos por vocación, outros por obriga. Por qué? Porque non deixan outro espazo para poder operar. Yolanda aquí fixo unha introducción que eu creo que é correcta, posicións incluso desde o punto de vista socialdemócrata, oposicións keynesianas, oposicións de reforma de dentro do sistema, que en outros momentos tiveron a súa razón de ser, que incluso cumpliron un rol histórico, non é que non se sean legítimas, que sempre o son, ou serán, sino que en estes momentos a propia dinámica do sistema e a propia dinámica que está a acontecer pois no conxunto do cono sur, da zona sur europea e do Estado, e en concreto de Galiza, non deixan capacidade para poder defendelas, incluso para poder aplicalas. Eu atrevería a ir moito máis além, incluso diría que están en risco as posicións socioliberais. Entón, que sexa un socioliberal que colle e que se empece a preocupar. Claro, esta é a situación na que estamos. Entón, por eso falamos dun espazo de ruptura, e aí é onde se nos plantexa o que facer. E aí é onde todos empezamos a construir, onde todos empezamos a opinar, e aí é onde chegamos a unha conclusión. Temos unha diagnose feita como esquerda, eu penso que bastante acertada, temos un tratamento incluso por elaborar e incluso temos un tratamento por aplicar, un tratamento que defina modelos antitéticos existentes e que enche de contido ese espacio de ruptura, sobre todo se queremos facer acúmulo de forzas e sobre todo se queremos arrastrar esa maioría social agredida cara a outros lugares que sí que sexan máis cálidos, non menos cálidos que a onde nos queren levar, e se queremos enchar de contido pois coa cidadanía agredida. Moitas veces falamos de proceso constituinte, falamos de crisis sistémica, falamos de espacio de ruptura, pero poucas veces explicitamos como imos encher de contido ese espacio de ruptura e onde queremos levar a xente ese espacio de ruptura, non? Entón, ese un pouco o contexto no que nos atopamos, non? Incluso, ese momento histórico e ese contexto coincide na esquerda, que eu penso que sí que ten feito unha diagnose, co déficit do tratamento por facer, pero tamén cun debate interno no que son as maneiras de relacionarse coa sociedade, as maneiras de relacionarse entre a propia esquerda e simplificando os conceptos que poderíamos definir nun debate que está bastante manido, pero creo que afecta transversalmente o conxunto das forzas políticas, que son a vella cultura e a nova cultura. E cando falamos de vella cultura e nova cultura, non estamos a falar de renuncias ideolóxicas, moitas veces o digo, nin tampouco de tabula rasa. Aquí non se trata de repente de apagar o ordenador e volver a encenderlo. Aquí hai un bagaxe, e hai un capital, e hai unhas loitas, e hai uns resultados, e hai uns avances, pero tamén hai uns malos hábitos e uns vicios adquiridos.
e todas os coñecimos, os sufrimos, o sectarismo, a exposición de estar en posesión da verdade absoluta, a vanguarda entendida como principio e fin, entendida como vanguarda que marca o ritmo, entendida como vanguarda que non establece vasos comunicantes cos movimentos sociais, vanguarda entendida como non sabemos o que hai que facer, seguídenos e senón, pois non hai nada que facer, non? E eu penso que iso é algo que afecta a esquerda real en estes momentos na nosa nación, no noso país, en Galiza, no conxunto do Estado e tamén en outros lugares. E podes falar con compañeros de H. Bildu, podes falar con compañeros da Esquerda Unida, da Nova, non o mellor do Espazo Ecosocialista, que ten outro modelo de outra familia e se leva moito mellor, pero incluso en organizacións, claro, que poderíamos establecer incluso unha mesa de terapia de saímos vivos dos nosos poderes da Santiago e ainda así temos ganas para operar na sociedade. Gastamos todas as enerxías ou ainda nos queda algo? Claro, esa é a situación que nos encontramos en estos momentos, non? E iso tamén é o que está acontecendo nese proceso de construcción, non? E é un reto ao cal nos enfrontamos. Eu son dos que digo, e a veces tamén me gusta provocar, non somos vanguarda de nada. Aquí hai un proceso de maioría social agreda que está organizándose para dar resposta. E o que temos que dicir é se queremos estar ou non queremos estar. E se non queremos estar, serán outros os que estén. E se queremos participar ou non queremos participar. E se non queremos participar, serán outros os que participen. Pero aquí hai un proceso histórico de defensa e de construcción dunha alternativa que é imparable. E esa é a situación na que nos encontramos en estes momentos. Me están dicindo que non é a túa filla, non? Que a filla de Yolanda que xa pensei que estaba facendo o boico ata aquí. Me está dicindo o compañero, non é a nosa. Entón, esa é a situación en estes momentos que temos que definir, non? Esquerda que estableza vasos comunicantes con a maioría social agredida, que poña o capital, que acompañe, que entenda que non estamos en a verdade absoluta. Esa é a esquerda que temos que construir dentro das diferencias, non? E indo un pouco máis ao campo do concreto, intentando artellar e poñendo en riba da mesa determinadas reflexións, non? Eu son, supoño que non o teño que realizar aquí, dos que no seu momento apostou pola fronte ampla, dos que no seu momento se ilusionou moitísimo coa AGE, dos que cree que a AGE foi algo que verdadeiramente tivo unha incidencia, un impacto, e dos que incluso non se conforma con eso, que quere máis. Porque entende que o momento está para querer máis. E porque son dos convencidos de que falta máis xente nesta casa. Máis que nada porque o enemigo é un enemigo moi poderoso que nos está golpeando de maneira absolutamente agresiva e porque todos estamos a vivir. Entón, baixo ese principio, sempre tiro dunha coletilla e a suma multiplica, a resta divide, pero que iso é así. E que na mestizaxe e nas apostas polas frontes amplas, sin renuncias ideolóxicas, baixo dúas ou tres cuestións que podo tocar, estamos a crear novos espazos de representación, estamos a oxigenar a esquerda, estamos a ser inclusivos, estamos a permitir que a maioría social agredida se sinta identificada e estamos a xerar unha dinámica que está a preocupar a todos aqueles que están manexando o vieiro do que debe ser este proceso, non? E estábamos falando dos lugares menos cálidos, non? Entón, cales son as condicións? Bueno, eu creo que aquí se enumeraron. Definirnos non tanto nos pedigrís, non tanto na historia, sino na acción e nos feitos. Definirse cun programa rupturista, que non sea un vademécum, que senón que sexa unha cuestión de 50, 60, 70, 80 medidas, que sexa un contrato innegociable co conxunto da cidadanía. Non lles vamos a plantear o libro blanco, pero imos a decir en que 50 cosas non imos a dar ningún paso atrás. E estas son as nosas propostas de tratamento, ou polo menos para xerar de contradicións no sistema, ou polo menos para avanzar cara a modelos diferentes ou antitéticos ou existentes. Definámonos na acción, dentro do principio de que a suma multiplica e que a resta entendamos a cuestión identitaria non como un problema, sino como unha riqueza. Entendamos os suxeitos políticos nacionais, entendamos o dereito de Galiza, Cataluña, de Euskal Herria a decidir o seu propio futuro, dentro do respeto, e entendamos que somente podemos construir unha gran fronte popular
estatal, peninsular, de sur de Europa, si a esquerda contempla baixo estes dos principios, o da acción e da esquerda rupturista e o da cuestión identitaria, pois contempla a maiores tamén a entrada da participación non partidaria ou de non posiciones partidarias ou dos movimentos sociais. Claro, isto é moi importante, porque eu creo que nas formacións políticas tradicionais da esquerda sempre tendemos a veces a utilizar este discurso e logo operar cos movimentos sociais dunha maneira estética, ou poña a un activista dos seus movimentos sociais nas súas listas, lave a súa cara e diga que é máis progre e máis aperturista que ninguén. Non se trata disso, hai que cambiar o concepto, hai que asumir que en esa fronte ampla ou nestes momentos os movimentos sociais non organizados partidariamente están en condicións de igualdade cos seus problemas, porque tamén os teñen, pero por operar conxuntamente nun vector. E iso é moi importante, son as tres condicións que eu penso que son fundamentais: o respeto á cuestión identitaria, o dereito a decidir, o dereito a autodeterminación dos povos, o eixo medio na esquerda rupturista e os vasos comunicantes cos movimentos sociais. Porque podemos facelo, dentro do suxeito político galego, evidentemente está así, corremos un risco, se estamos continuamente autorreferenciando o suxeito político galego, que nos quedemos aillados cando o problema non só golpea este país, sino o problema é un problema que golpea o conxunto da península de Europa e incluso un problema planetario, non? Pero corremos un absoluto risco se únicamente nos estamos autorreferenciando, pero tamén corremos un risco se creemos que a solución está únicamente nas estructuras partidarias, non? Por lo tanto, creo que ese o vieiro, non me vou a estender moito, porque eu penso que a análise fixo a Yolanda e que debemos contemplar esas cuestións. Logo hai calicatalo, evidentemente, e logo é un proceso que tamén, entendendo a importancia dos procesos electorales, debe ser un proceso imparable, vai ser un proceso imparable, catalizado tamén polos procesos electorales, pero non ten que estar únicamente condicionado polos procesos electorales. Aquí parece que este proceso temos que, decimos que estamos en crisis sistémica, que o sistema cae, que estamos en un proceso constituinte, pero seguimos mantendo o mismo ritmo cardíaco no que é a nosa acción de traballo, seguimos bailando o mismo ritmo que nos marca o propio sistema. Evidentemente temos que estar nas institucións, na institución non están a solución definitiva, as institucións. E o digo eu, era a responsabilización institucional, estou frente a un concello, digo isto, parece que me teria que levantar e irme, non? Pero sí que creo que nas institucións pode haber trincheiras e se pode intentar frear o que está acontecendo, pero non esta solución definitiva, e o proceso ten que ser un proceso máis de fondo. Ten que ser de loita social, ten que ser de loita a través dos movimentos, e ten que ser un proceso que non únicamente este cindido aos procesos electorais. Porque todo isto verdadeiramente hai que facelo, pero que eu penso que vamos a ter que facelo, e vamos a estar obrigados a facelo. E isto que está pasando, ímos a ter que facer non por unha cuestión de estrategia partidaria, non por unha cuestión de estética, non por unha cuestión de posición únicamente de éxito. Falaba Yolanda de Esquerda Unida, momento 12, bueno, a Nova tamén, pode haber tentación de pensar, bueno, é que a Nova só emerxe, política partidaria nova, Xosé Manuel Beira, referente, pero non se trata disso. Aquí non se trata de ganar pequenas batallas, aquí tratase de intentar dar a batalla. Non imos a fazer todo eso por cuestións de estrategias, non? Se estamos dicindo que o momento é tan grave, temos que facelo porque non nos queda outra, por unha cuestión de supervivencia. É o que nos estamos a xogar. E eu últimamente abuso moito deste discurso fronte popular, pero non o fago por unha cuestión un pouco de vocación, senón porque creo que non queda outra. E cando digo o eles ou nós, non o fago dentro do punto de vista beligerante, que ás veces tamén me levanto beligerante e hai días que me encabrono hasta sobrepasar a beligerancia, non? Senón dentro do punto de vista de que creo que nos están poñendo nesa tesitura, que nos están levando a un lugar que nos temos que posicionar por nós e por as xeracións futuras. Si queremos decirlle sí a un capitalismo feudal, si queremos decirlle sí ao feito de que os nosos fillos traballen non para vivir, senón que o propio traballo non lles vai garantizar nin o vivir, si queremos vivir nunha sociedade onde non se respetan as identidades, nin a pluralidade é un valor en alza, os dereitos sociais son papel mollado, pois entonces fagamos outras cousas. Pero se queremos o contrario, temos que apostar por eso. E ese é un pouco o reto da Esquerda Nacional ou da miña terra ou de Samalletes. Le toco máis difícil, sí.
Bueno, eu xa sabía que, xa vos dixen antes que na mesa iba a haber poucas contradiccións, non? E que era moi fácil coincidir con Martín e con Yolanda. Me toca máis difícil porque despois dun diagnóstico e que facer, eu vou a responder ou intentar responder como facer, non? Que tamén é outra das preguntas, non? E ten moito que ver con AGE e con todo o proceso de desenvolvemento de AGE, non? Mira, esta mañán surdiu unha pregunta, unha interrogante na mesa de movimentos sociales, na primeira, que todos víamos como unha gran contradicción, non? De decir, a xente plantexaba, existen as alternativas, é dicir, sabemos o que queremos con sanidade, queremos saber, a xente que traballa no ensino sabe o que quere con o ensino, a xente que traballa no medio ambiente sabe o que quere en políticas medioambientais, existen as alternativas, non? Entón, porque se existen as alternativas, a xente percibe que non hai alternativa na esquerda, non? É dicir, iso é unha gran contradicción e en algún momento habrá que resolverla, non? Eu escoitei esta semana dúas cousas, esta semana, estes últimos 15 días, dúas cousas que son moi chamativas. Pero non escoitei ao presidente de Cataluña máis decir, ante a amenaza esta reiterada de que se emprenden a vía soberanista se tendrán que salir de Europa, máis respondía, non me importa salir de Europa, porque quero estar no euro, non? É dicir, en esa pequena Eurovegas que se quere construir el, non? Porque no fondo é un modelo de semi-esclavitud, de volta ao pasado, de capitalismo, turbocapitalismo que quere construir el sobre unha Cataluña independiente, non? Pero despois hubo outra reacción que a mí me chamou ainda máis a atención. Estaba entrevistando nunha radio, non vamos a facer de publicidade, ao secretario xeral do Partido Popular Europeo sobre este mismo tema. E entón alguén lle dicía, bueno, pero se Cataluña se fai independiente, seguirá no euro. E ele dicía, seguir pode seguir no euro, pero non vai decidir sobre ele. E eu pensei para mí, igual que nós. Nós tampouco decidimos sobre o euro, non? Ou acaso pensamos que decidimos sobre o euro. E isto ten que ver cas alternativas. O comentei pola mañana tamén, non? É dicir, porque se temos alternativas parciales non temos unha alternativa creíble, non? E eu creo que iso non só ten que ver, e se comentaba mañán tamén, con hilvanar as alternativas para construir unha alternativa común, porque iso sería moi fácil, sería un sumatorio de alternativas sectoriales e con eso facer o que aquí se decía, non? O libro blanco das alternativas. Pero non só se trata disso, eu creo que o gran problema que ten a esquerda, desde o meu punto de vista, é que de alguma maneira está encorsetada na melancolía, non? É dicir, mirando ao pasado, mirando na Arcadia fabulosa que foi a Europa dos anos 50 aos anos 80, con ese desarrollo do estado de bienestar, democrático e tal, e por outro lado non sendo capaz de rachar o discurso dominante de podemos construir outra cousa, non? É dicir, non hai un dogma que nos obliga a permanecer en este modelo de construcción europea na que estamos, non? E eu creo que iso ten moito que ver con iso, non? E iso significa, obviamente, para chegar a credibilidade, elaborar estrategias diferentes. Evidentemente, o debate de se estar no euro ou non estar no euro está aí, pero cando menos construir estrategias diferentes. Pero tamén outras dúas cousas que eu creo que ainda son máis importantes para que a xente confíe nunha alternativa de esquerda, non? Por un lado, construir tamén as sendas, é dicir, isto que hoxe fixo a Esquerda Unida pola mañá e nos pola tarde, non? É dicir, que as sendas son as que interesan a xente do común, é dicir, non as que nos interesan a nós, ou as que lle interesa o sistema, que son os que poñen as sendas todos os días encima dos medios de comunicación, sino as sendas que no fondo nos interesan a nós. E como somos capaces, con unha estrategia determinada, de priorizar nesas sendas, non? E, polo tanto, e en última instancia, tamén construir un relato. Porque eu creo que unha das cousas que apuntaba Yolanda, apuntaba Martiño, construir un relato, é dicir, construir tamén un novo horizonte que dé esperanzas a xente, porque senón ao final a xente lle dice, mire, sí, nós vamos a pararos, se somos capaces, nós vamos tal, pero logo cando cheguemos ao goberno non temos horizontes, é dicir, os horizontes van ser os mismos, máis suaves, vamos a intentar facer menos recorte, e iso é o que mata a esquerda, non? É dicir, que non sea capaz de ter un relato alternativo, por iso eu creo que aí, e coincidindo con que estamos nas eleccións europeas, que para algúns din que son pouco importantes, eu creo que son moi importantes, sobre todo, porque en este momento faríamos dúas cousas, creando
abordando correctamente as europeas, faríamos dúas cousas. Primeiro, darle un golpe importante á Troika, é dicir, unha alianza europea desde Grecia hasta Portugal, pero hai outra cousa que a veces non somos conscientes, é dicir, Toneo o apuntaba mañana, é dicir, como tamén a esquerda é capaz de construir unha estrategia diferente a de o comigo sin mí, é dicir, e estar pendiente permanentemente da chamada socialdemocracia, non? E iso é moi importante porque nas europeas se pode incluso chegar a dar, e é unha oportunidade que a mellor non volvemos a ter nos próximos 30 anos, de que ante o desgaste dos chamados partidos socialdemócratas se poda dar unha especie de ruptura co bipartidismo importante, non? O que pasou en Grecia, pero tamén pasar aquí no Estado español, non? Eu creo que iso tamén é o que nos debe de motivar a buscar espacios de acordo, espacios de cooperación, sabendo que nesa cooperación plural, floral, que se chama Yolanda, o que quere un balneario vai vir a espacio co socialista e a que lle gustan as emociones fuertes, pues va, non vai a esquerda. Habrá para Está armando burgués. Pequeno burgués. Aquí non hai burgués. Bueno, e enlazo con o tema de Ague. A ver, eu creo que eu tamén son un forofo, creo que espacio socialista, creo que os tres da mesa son forofos de Ague. Eu creo que hai que decir 4 cousas sobre Ague, non? Primeiro que, e a mí me gusta decir que non foi unha casualidade, é dicir, aqueles que pretendan pensar que foi unha casualidade, que de repente algún sufrindo un ano de, Martínez recorda aquel ano de NPC que foi horroroso, sí, esa foi a experiencia máis cercana ao horror que eu vivi, pero non foi unha casualidade, porque foi fruto, e moita xente o levamos dicindo un tempo, foi fruto tamén dun traballo de moita xente de distintos lugares, a xente do Soto, do Independentismo Galego, a xente da Rolda de Rebeldía, do Encontro de Mandiño, a xente das convergencias da esquerda, da refundación da esquerda, de Esquerda Unida, a nosa iniciativa que compartimos con outra xente do Ben Común. Foi xente, foi desde distintos sitios iba plantexando o mismo, non? É dicir, é necesario converser, é necesario reconstruir a esquerda nacional sobre outros parámetros, non? Tampouco, e aí tamén sería desgracia, non só sería unha desgracia electoral ou coyuntural, senón que sería unha desgracia clave, estratégica para a esquerda se ese experimento non seguir adiante, non se fortalecera, non se profundizara, sería o tema da relación cos movimentos sociales, é dicir, porque tampouco é casual que todos os movimentos sociales que fundamentalmente maduran a raíz da década dos 90, do principio deste século, que teñen un impulso importante nunca máis e que despois se foron construindo en torno ao movimento altermundista, todos esos movimentos tampouco é casual que os 3 dos 9 diputados de Ague formaran parte do Consello Dinamizador do Foro Social Galego e que moitos dos que estamos en torno a Ague en distintos postos de responsabilidade partidarios ou do grupo parlamentario e tal, tamén foran dese Consello Dinamizador, non? E iso non é unha casualidade, iso significa que Ague tamén foi vista por toda esa xente, por a xente que viñamos dos movimentos sociales fundamentalmente, como unha nova forma de relacionarse ca sociedade civil, unha forma nova de relacionarse ca ciudadanía. E a quiebra en eso significaría tamén unha quiebra estratégica de longo alcance, non? E un terceiro punto que non é menos importante, ainda que ao lado deste segundo parecería menos importante, é que Ague resolve unha dicotomía que existía na esquerda durante décadas, de non ser capaz de construir unha esquerda nacional en función dunha división histórica entre a esquerda nacionalista e a esquerda estatalista, non? A esquerda federalista e a esquerda soberanista, como queirades chamar. E fundamentalmente o que non se dan conta algúns é que Ague realmente non cambia as posicións de cada quen, as pode matizar, axudan a que se aproximen, pero en realidad nadie renuncia a nada. É dicir, podemos seguir sendo cada un como somos, pero atopamos un espacio común que construye sobre un sustrato nacional un proxecto propio, sin que a xente que é federalista deixe de ser federalista, a xente que está pola independencia deixe de estar pola independencia, e a xente que está pola Confederación Ibérica, pois que este pola Confederación Yolanda, neste caso. E iso tamén é moi importante, non? Porque a ruptura tamén, en este caso de Ague, sería volver a situarnos no paradigma anterior, que, por certo,
eu estou convencido que, ainda que rompera alguén, ese paradigma anterior está morto. Está morto. Morto socialmente, morto culturalmente e morto electoralmente no país, non? Pero hai unha cuarta cousa que tamén me interesa comentar, que é o tema da radicalidade democrática. Alguén non, na medida en que ainda non foi un proceso que se construiu desde abaixo, sino que ainda ten ese corsé que decía Yolanda, que ainda está moi dentro do Parlamento, non é capaz de construirse desde as localidades, desde as comarcas, dando participación a eses yugoslavos que non son nin croatas, nin serbios, nin bosnios, nin nada. É verdad que en ese sentido ainda lle falta o factor da radicalidade democrática. E ese é un factor fundamental, porque eu creo que tamén vivimos nun momento en que hai que cuestionarse todo. Porque a xente se cuestiona todo. E nós non temos que cuestionarnos todo, e cando digo todo, digo tamén os nosos propios partidiños, que di Yolanda, non? Porque non se trata de cuestionar todo para chegar a unha posición nihilista de, bueno, a política é unha merda, ou isto non hai nada que facer, vamos a estar en mansos de sempre, tal, sino cuestionarnos todos para precisamente volver aos principios fundamentales da esquerda, non? Esos que decíamos antes, da solidaridade, da igualdad, da libertad, da construcción das persoas, non? E eu creo que tamén ese é un factor importante. Como entronca todo isto coa construcción dunha esquerda nacional? Eu creo que sería bo diferenciar o que son, e aquí antes tamén se citaba, o que son os momentos electorales concretos, donde unha alianza pode ser ampliable, ou reducible, ou cambiable, e iso pasa, non como as eleccións europeas, como as municipales, como as xerais, con que, cando menos, os partidos que se reclaman da esquerda de aquí, da esquerda nacional, que creen que debe de ser unha construcción estratégica, deberían de tamén ter elementos comuns que lle permitan tamén construir esa posición estratégica non só a cada un, sino colectivamente, cooperativamente, non? Por iso sabedes que nos planteamos que, ao marxen de que en algún momento se poden incorporar outros agentes políticos ou sociales á alianza, neste caso a AGE, que debe de ser o sérmolo deso que se vai ampliando, non por un problema de nome, sino fundamentalmente porque unha experiencia innovadora de cambio na política galega, pois que se incorpore, pero que en todo caso os partidos que de alguma maneira nos definimos, nos situamos na esquerda rupturista, na esquerda nacional, nomeadamente os tres que estamos representando nesta mesa, sí que deberían de dar avances para construccións estratégicas moito máis alá, non? Que logo eso se pode formalizar en forma de federacións, de cooperativas, de alianzas estratégicas a longo alcance, xa se vería, pero en todo caso que sí que a sociedade perciba de que hai unha vontade estratégica de ir xuntos moito máis alá das europeas, moito máis alá das municipales, que hai unha vontade de ir xuntos e non de compañeiros de viaxe, sino xuntos porque queremos ir xuntos a un cambio estratégico da sociedade. E remato tamén, vou rematando. Estos días hai un debate, sabedes, sobre o tema da proposta para as europeas, non? Creo que debemos de ser claros tamén aí, non? Porque evidentemente nos apostamos por construir un suxeto político galego, ese suxeto político galego, ademais, se se vertebra alrededor da experiencia de alguén, mellor que mellor, pero tamén estamos dicindo, paralelamente, non é menor, porque estamos xogándonos en varios escenarios, que ese suxeto político ten que estar enmarcado nunha gran fronte amplia de carácter estatal. Por lo que decía antes, ¿no? Porque a posibilidade de abrir ese proceso constituinte, de quebrar o bipartidismo, non vou entrar nin tan siquiera, porque creo que un debate onde nos queren meter algúns de si o soe de esquerda ou non é de esquerda, da igual, son da élite do sistema, por lo tanto son a élite do régimen xunto co PP, e hai que quebrar esa élite do régimen, e por lo tanto os outros deberíamos de ir xuntos para posibilitar efectivamente non só crecer, sino vencer, non? Porque se non actuamos cos dous eixos a vez, é dicir, o suxeto político galego e frente amplia estatal, traballar só co primeiro nos levaría de novo ao BNG, chamémoslle bis, chamémoslle tris, me dá igual, nos levaría de novo ao paradigma do nacionalismo tal como se concebiu nos últimos 30 anos, e se apostáramos só por unha alianza estatal sin un suxeto galego, nos levaría a esquerda clásica que non entende a pluralidade
nacionalidade do Estado e tal cual. Por lo tanto, eu creo que debemos de alguma maneira incorporar na loita nas europeas os dous elementos, o elemento do suxeto político galego, pero a súa vez que ese suxeto político galego este enmarcado nun gran frente amplio estatal. O digo porque algúns últimamente sitúan no debate que si somos capaces de construir un suxeto político galego sería necesario. Non sería necesario, non sería suficiente, perdón. Sería, bueno, pues estaría ben, pero non sería suficiente, porque non daría resposta ás contradicións que neste momento temos encima da mesa. E tamén hai quen di últimamente que, bueno, e ademais aceptaríamos a los que non son nacionalistas se cambian, e que se cambian deixan de ser eles. É dicir, a cooperación se basa no respeto mutuo de tal, cada un como é. É dicir, buscar as líneas comuns e dicir, bueno, usted así, si fóramos iguales estaríamos todos no mesmo partido. Non estamos porque precisamente hai esa pluralidade. E desde o respeto á pluralidade ten que entenderse que esa cooperación só pode partir de que sí que pode haber achegamentos, como eu decía antes, porque co tempo podremos construir unha síntesis de todo eso, pero a corto plazo ten que haber un respeto da pluralidade existente, non? Remato. Hoxe hai un ano, xusto hoxe hai un ano, estábamos cerrando a campaña electoral en Coruña. Eu recordo aquel meeting, a mí impresionoume, porque mirabas para arriba eran 2000 personas, pero non só era a cantidad de xente, é que ali vías a cultura tradicional do nacionalismo de esquerdas, a cultura da esquerda clásica tamén de toda a vida, comunista, socialdemócratas de verdad, e hasta un rapaz, non sei se te acordas, que interveu cando estaba falando de Veres e dixo, e os libertarios. Sí, os libertarios. E tamén estaban os libertarios, a cultura anarquista. Ese era un crisol que moi poucas, nunca se deu na política galega. Entón, eso hai que mimar, é dicir, eso seguramente non se volva a repetir se non somos o suficientemente responsables de botar por terra esa experiencia. E eu quero acabar eso reivindicando o AGE, o meeting de A Coruña de hai un ano, que nos impresionou a todos, e tamén vou a reivindicar outra cosa, ainda que sei que a algún non lle vai gustar. Non só se podemos reivindicar AGE porque triunfou, entre comillas, foi un proxecto triunfante electoralmente e que, polo tanto, ahora os quebradeiros de cabeza que nos dá é como continuar co proxecto. Pero antes hubo algunha experiencia piloto que fracasou, e eu reivindico porque tamén se fan 20 anos da coalición Esquerda Unida, Esquerda Unidade Galega, e iso foi unha gran... foi a primeira vez. É verdad que nadie quere ser nunca heredero do fracaso, e foi un fracaso en términos electorais, pero foi a primeira vez que alguén se plantexaron, tamén reivindico neste caso as figuras de Geluco e de Camilo, foi a primeira experiencia piloto neste país que, a pesar de que fracasou, intentou solucionar unha contradicción que a esquerda tiña en Galicia e que, por exemplo, en outros países non ten. Porque non olvidemos, non esquecemos que esa contradicción existía porque, no fondo, había dúas formas sectarias de concebir a esquerda. Non só unha, dúas. E, por lo tanto, o esforzo de xenerosidade intentar aunar nun proxecto que ao final foi piloto, que non foi exitoso, eu creo que tamén require os reconocimentos e require, ademais, lembrarnos deles, a pesar do fracaso electoral, pola xente que os estamos construindo eso. Era outra etapa, non ten nada que ver con esta época, non era unha época de emergencia, pero, bueno, aí queda como experiencia piloto. E nada máis, porque creo que hai pouco que decir, porque eles tamén complementaron os tres, creo que estamos no mesmo onda, non? Creo que sí. Bueno.